O alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz Rivas, presentou o orzamento municipal para o 2016 que se eleva a 21,4 millóns de euros, unha cifra superior á do pasado ano, na que destaca o seu carácter participativo e social. O alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, presentou esta mañá o orzamento municipal do Concello para o exercicio 2016. O importe total do mesmo incrementouse ata os 21.492.596 euros, supoñendo un 6,08% máis que o ano pasado. Puesto que numéricamente se vai aos 21 millóns e medio de euros, despois direi a cantidad concreta, 21.492.000 euros, que supón un incremento do 6%, do 6,08% en concreto. O rexedor valorou os presupostos como os máis participativos da historia do municipio, ademais de facer unha forte aposta polo gasto social, elevando esta partida en máis de 400.000 euros ata alcanzar os 1,7 millóns. Isto supón, polo tanto, unha subida do 31,75%. Isto que eu diría que é o máis participativo da historia de Ribeira, si por elo entendemos como o que recolle máis iniciativas das que a corporación ten aprobado no seu pleno que en calquer outro presupuesto. Tamén sinalou que o Concello vai ser quen de seguir mantendo os servizos públicos e aumentar significativamente as partidas en áreas prioritarias como a de servizos sociais, na que, por exemplo, suben en 100.000 euros as axudas en dependencia. Pois seguir mantendo non só eses servicios, sino aumentando significativamente aquelas áreas que consideramos prioritarias. En ese sentido, pois decir que a área de servicios sociais, que, como ben sabe, ten aprobada unha nova ordenanza de inclusión social, pois vai a ser a área que sufre un incremento maior, cercano, ou que en este caso supera aos 400.000 euros. Respecto ao capítulo de gastos, os dedicados ao persoal mantéñense nos niveis de 2010, subindo un 3% principalmente pola devolución da paga extra do 2011. Ademais, houve unha importante contención no pago en intereses. O gasto de personal pois está nos mesmos niveles do ano 2010, é dicir que este Concello foi quen de conter o que é o gasto de personal. Este ano sube nun entorno dun 3%, pero que ten que ver basicamente pois ca finalización de ese pago da paga extra que había sido retirada no ano 2011, que se lle reintegra xa este ano na súa totalidade. Si non estaríamos exclusivamente no incremento do 1%, que é o que marca os presupuestos do Estado. No mesmo capítulo de gastos, decir que tuvemos unha importante contención do que son os gastos que se pagan en intereses, posto que prácticamente todos os préstamos foron reacordados, e iso supón que tan solo en esa rebaixa de custes financeiros hai unha rebaixa do 33%, o que en euros sería 88.000 euros, non? Ruiz Rivas fixo fincapé naquelas axudas destinadas a maiores, escolarización e subvencións culturais, máis as subvencións dedicadas ás 5 entidades que no ámbito social operan no Concello, como é o caso de Ámbar, Acreva, Amicos, Faiben e Renacer. Así mesmo, as achegas de diversa índole á Festa da Dorna aumentarán un 130% ata rozar os 30.000 euros, en tanto que os clubes deportivos verán incrementada a liña de subvencións no 8,48%. O que hai é un importante tamén, eu diría, pois, que devolución o que é a sociedade dos esforzos que fai, non? En ese sentido, pois decir que se incrementan de forma moi importante o que son as transferencias a entidades pois sin ánimo de lucro. Por outra parte, tamén hai un importante incremento do que é a axuda á Festa da Dorna, en concreto un 130% de subida, o cual supón que a Festa da Dorna, entre o que son os gastos publicitarios e as axudas do Concello, ten unha axuda cercana aos 30.000 euros.
No que se refire aos investimentos, hai un aumento do 18% ata chegar aos 2.925.666, dos cales os fondos propios do Concello aportan 900.000. É dicir que hai un incremento do 18% na inversión. A inversión vai a ir a 2.925.666,62 euros, dos cuales os fondos propios do Concello tamén en este caso se incrementan nun 27%, é dicir que desa inversión o Concello pon pois 900.000 euros. A modo de resumo, o alcalde salientou que melloran todas as ratios municipais. Así, redúcese a débeda en 15 puntos porcentuais, o aforro bruto é de 4,3 millóns de euros e o neto de 2,8 millóns, sen esquecer que se cumpre a estabilidade orzamentaria cun superávit de 462.000 euros. Tanto, eu resumiría estes presupostos como aqueles que permiten que todas e cada unha das ratios do Concello melloraran, que permite a participación de todos os grupos, que permite a priorización de o que son os gastos do Concello en gastos sociales, e por dar algún exemplo de que eses números son tal como digo eu, decir que a situación da débeda, que no ano 2015 era do 57,22%, pois se reduce en 15 puntos. En este caso, queda no 42,25%. O rexedor solicitou comprensión en forma de aprobación ou abstención por parte dos diferentes grupos municipais á hora de debatelos no pleno do vindeiro 14 de xullo, ademais de subliñar que son os orzamentos que corresponden a unha idea de conxunto máis que a da Comisión do Goberno.